Eu chámolle Odi, non como a ti que lle chamas Audi. Esto se move. Como que se move? Que nos dixo el que tú chamaslle Audi como a todo o mundo. Eu chámolle baby, cariñito, meu amor, guapo, bonito. Dice que era moi guapo de chaval, eh? Pero ahora está máis guapo, Está ahora está máis guapete guapo. aínda, eh? A veces Como vos conocí, tonto, ¿no? Va, muchas veces tonto, muchas. Como se conoce unha de Santiago e un de Jackson, Mississippi? Pois mira, tiñamos un amigo en común. Claro. Paquiño Martínez, Claro. que descanse en paz, era amigo dos dous. Entón, chamoume un día e dixo: mira que vai ir un amigo meu a Barcelona e quería poñelo en contacto contigo, móveo por aí, preséntalle teu pai, cousas do Obradoiro, tal e cual, tal e cual. Pero non me dixo o nome. Tú estaba relacionada co Obradoiro. Sí, por meu pai. Entón, aí quedou a cousa. E nunca me contactou. Pasaron uns meses, dígolle: Paco, o teu amigo nunca me contactou. É que non se entera moito co Facebook e cos mensaxes e non sei que. Nada. Digo, bueno, dime o nome, agrego e mándolle un mensaxe. Audi Norris, digo, Audi Norris, Audi Norris o do Barça. Sí, ese. É que lle vou axudar eu. Che caía fatal Si antes, este home... No, non tiña eu. No, eu era máis, eu era fan de Epi. Tú eras do Madrid ou do Barça? Eu era do Obradoiro. Aí está, moi ben. Eu era do Obradoiro. E sigo sendo. E? Nada, entón, bueno, aí empezamos cunhas mensaxes, veu a Barcelona, coñecino, despois marchou, despois veu outra vez, eu díxenlle: eu non sei en que che podo axudar aquí a ti en Barcelona, porque Barcelona é famosísimo, pero eu teño unha costumbre que eu salgo con as miñas amigas, vamos por aí a cenar e vamos despois de festa. El quería fiesta, no quería cachondeo. Sí, entón Audi, sí. Sí. Que no. Tiene No. fama de eso, sí, sí, sí. Entón díxenlle: bueno, eu o que podo facer é sacarte con as miñas amigas de festa e presentarte amigas, porque tiñas separado da muller. Ah, tú querías presentar amigas, tú. Eu presentei a todas as miñas amigas. Sí. Sí. Ah, miñas amigas son todas guapísimas, ou non? Sí, todas. Espectaculares. Todas guapísimas. A que sí? Sí. Sí. Era mira, te presento a esta, te presento a esta, e todas: ay, qué guapo, Audi, qué manos tan grandes, ay, todo lo tienes así de grande, y los pies. Todas así. Ai. El deixaba... Era ligón, era moi ligón. Non, el era así tranquilo, el deixábase querer. Se dejaba llevar. E despois nada, nin remataba con unha, nin con outra, nin con outra. E un día díxenlle: que pasa? Non te gusta ningunha das miñas amigas? E díxome el: a min a que me gusta eres ti. Oh. Dixen eu, non. Venga. Ese. Qué bonito, qué declaración de amor. Pero eu díxenlle que non. Ah, sí? Amigos, nada máis, non, eu non quería nada. Solo amigos. Entón saímos como amigos uns meses. E? E despois un día Que te, que, Que pasou? que, levou, que? invitoume a cenar na súa casa. Escucha. E Venga. É moi bo cociñeiro. É moi bo cociñeiro. Ah, sí, cocinas? E aí, Dice, aí rematoume. Non sabía, eh? Aí rematou. Fíxeme un polo cos seus polvitos mágicos que leva sempre no bolso. E che pediu para salir ou que? Rompeu a cama. Como que rompeu a cama? Esa foi a pedida. Hai niños de qué? Hai No, niños de qué? Non mo digas. Eu non dixen Non mo nada. digas. Meteuche as uñas como a Fernando Martín, non? Ui, no, é moi delicado. Moi delicado. Menos mal. Sí, fora da pista. Sí. Vale, pero desto hai 12 anos, non? 13, dice. Sí, por aí. E casástes cando? Casamos. Pero cando? Casamos no COVID, no 20, no 21. Sí. Despois do COVID. Pero eu equivócome ou na 11 boda de marzo. tú estabas a tratamento. Ou Estaba coa quimio, sí. estabas con quimio na boda, non? Hai unhas fotos, son preciosas as fotos, eh? Mira, mira que guapos, Aí eh? estaba coa peluca. Espectaculares, eh? Sí. Ah, Esta ese es xa, Pola. esta xa é de De Portland, de enero deste ano, cando fixemos o programa. Pero foi O unha boda, documental. boda, boda, boda. Non, eran as restriccións do COVID, íbamos con mascarilla, fixemos a boda no xuzgado. Con miña irmán Susana, miña irmán Miriam, de testigos. E despois fomos facer as fotos aí ao hotel dun amigo. E ahora está, o sea, leva tempo enamorado de ti e de Galicia, porque me dixo antes, Bueno. cantas palabras sabe? Pois dixo, escarallado, escarallado sabe. Escarallado. Estoy escarallado, te encanta, estoy escarallado. Ah, Que máis palabras sabes? Gallo, zamburiña. Sí, zamburiña. ¿Cómo se dice? Sanxenxo. No, espera, no, esperade un de Mississippi dicindo Sanxenxo. A ver, bueno, di Sanxenxo. Sanxenxo. Sí, señor, eh. Pulpo gallega. Pulpa gallega. Camarones. Berberecho, todo eso es gallego, ¿no? Sí. Ah. Vouche contar unha anécdota. Cóntame. <laughs> Aínda non éramos mozos, éramos amigos nada máis. E díxome, un día íbamos no coche, iba eu conducindo e dime, te puedo grabar? E digo yo, me puedes grabar de qué? Así hablando, que me gusta mucho tu acento. E digo yo, ay, tocoume un friki. Home, E un díxenlle pouco que non, raro, é un díxenlle, pouco raro. Por eso, díxenlle non. Me encanta acento gallego. Sí. Yo vino de Italia, y Italia era mi primer idioma aquí, la lengua aquí, es parecido al italiano. Sí. Sí, é moi bonito o gallego, sí. Y ella tiene voz muy bonita. Sí. Sí. E aparte, fala moi ben o galego. Digo, no aparte, soy friki, tío, me encanta tu voz. Y el acento. Déjame recordarte. Déjame grabarte. Oye, a ver, eu falaba antes de que este home é unha leyenda máis alá de que era un xogador magnífico e un talento magnífico. Pero ten que ser tamén espectacular estar ao lado del vendo eu imagino, pero sei que é verdad, a cantidad de cariño que lle dá a el a xente, seña do Barcelona, do Real Madrid, dá igual de que equipo, non? Ahora que vas con el por aí. É que agora ten os que antes eran enemigos, agora é un amor increíble. Cada día ten Tú notas xente eso, que no? lle di. En España, no? Sí. Que Sí, cariño, no? Sí, Espectacular, sí, eh? Sí. La gente tiene respeto de el trabajo que yo hice en la pista. Y da igual si era jugador de Barça, en esta época, Bryukov, Romay, estos Pero eso me odian. Non deixa de ser curioso. Ahora somos amigos. Non deixa de ser curioso, porque ese momento que xogabas, a xente do Madrid te odiaba, Sí. porque tú eras moi como celebrabas, como decías todo, e sin embargo ahora eu creo que che teño unha admiración e un cariño espectacular. Eso é moi complicado de conseguir eso, ¿no? No sé si la gente recuerda que había una campaña de anti-Norris en España. Madrid y los otros equipos fichan jugadores para pararme. Parar a Norris. Sí, pero Oye, Me encanta. Jo, para nós é un placer que estés aquí, de verdad. Temos un regalo para ti. Ma, temos dous regalos. Anda. Dous regalos. Un preparouno Néstor e vén dende Mississippi, non? Bueno, os dous veñen desde Mississippi os regalos, non? Sí, imos tocar un tema de Muddy Waters. Bueno, o primer regalo vén de Mississippi e o segundo que vai vir despois vén dende África, non? Creo. No, viene de aquí. Bueno, pero a tradición. Sí, digo. ven da tradición. A tradición. Vale, que lle vas a regalar ahora? Gypsy Woman. Gypsy Woman, que é un tema de É o blues. nome, sí, unha canción de Muddy Waters de Mississippi. I hope you like it. Aquí. My man, my man. Gonna be trouble, trouble after a while. You know, I went to see the gypsy woman to have my fortune told. She said, you better go back home, mister, and be through your keyhole. You know that gypsy woman told me that you're your mama's bad luck child. You're having a good time now. There's gonna be trouble, trouble after a while. You know, I went back home. I put gypsy woman as she said. I peeped through my keyhole, there was another man laying in my bed. You know that gypsy woman told me that you're your mama's bad luck child. You're having a good time now, but there's gonna be trouble after a while. Ole! Bravo! Buah! E agora outro regalo. No, pero espera, porque decía Audi, este tío estuvo por Mississippi, ¿eh? Yeah, sí. Sí, no, tuvo tiempo allí. Oh, he has the flavor. Antes do regalo, do último regalo, Audi, cuidado que quere dicir algo sobre Dolores y ti, quería dicir algo. Bueno. ¿Qué me quieres decir? Ah, man, yeah. Ah. No, no voy a decir como vamos a casarnos otra vez, no. No, en 13 años yo conocí a esa mujer. Ni un día hemos discutido. Ni un día. En serio? Sí, en serio. Ni un día. Es casi imposible con una gallega, ¿no? Pero... Pero estás falando en serio? En serio. A ver. No, de verdad. Ningunha discusión. Ni una sola mínima de nada discusión. Pero estades moito tempo xuntos, moito Todo el tempo. tiempo. Sí, sí. E pois xa me diredes como é posible. Porque hemos pasado muchos años en Duros. matrimonio malas y estamos cansados de discutiendo. Bueno, quero dicir, tamén é verdad, casaste vos tú estando en tratamiento do cáncer e tal, e tamén entendo que cando pasas dificultades das de verdad, pois despois tamén se ve de, no, entendo que se ve de outra. Sí, pero xa de antes, eh? Sí. Levamos xuntos 12 anos e pico e nunca. Pero sabes unha cousa, teño unha paciencia infinita. Sí. Ese é o secreto. El non tiene paciencia. Sí. Bueno, sí, pero Sí. Pero sí. el non a ten que usar a paciencia. Sí, yo soy muy tranquilo. Vale. Soy Vamos muy co o regalo. Conta a historia desto. Cando eu mudeime a Mississippi, a Clarksdale, Watermelon deume unha bolsa, un mojo sack, un amuleto para ter boa sorte alí con algunhas cousas que eran Porque persoais. é como un saco de cuero que se meten cousas de... É un saquiño que a xente antiguamente dábache pra boa sorte, pra que... Ah, hai unha canción que di "Got my mojo working, but it just don't work on you." Que eu teño o meu saco e quero ligar contigo, pero parece que non funciona. Vale. Entón é un amuleto e a min deume sorte e queríamos darche a ti un mollo saco telo aí. esta noite, que fixo Roberto con todo o amor do mundo para que vaya todo Son xenial. cousas, metimos... Hostia. A ver. Intentamos meter cousas típicas de Galicia. Cousas típicas de Galicia. Por exemplo, típico de Galicia, A ver, que encontro por aquí. Percebes no, eh? Mira, típico de Galicia, unha concha de almeja. <laughs> Vale. Típico de Galicia. Muy típico de Galicia. A ver que hai por aquí. Un hueso de churrasco. Hala. Do you like churrasco or no? I like churrasco. Churrasco é rico, churrasco, eh? E non esa mierda do buey de Francia. Pero ese buey. con máis carne en el hueso. Moi típico, o máis típico que hai en Galicia é o marisco, o churrasco e tamén moi típico, moi tradicional en Galicia, un llavero do PP, un mechero do PP. ¡Bravo! <laughs> Este va bien con mi puro. É moi típico tamén. Lévalo aí guardado. Bueno, Bravo. sodes maravillosos, de verdad. Me deixastes loco co de no discutir nunca, eh. Nunca. Hombre. Última pregunta para Audie Norris. ¿Tú crees que o Barça ganará de baloncesto ganará algo este año? Porque ahora embajador, sí, embaixador do Barça e viaxas co equipo e traballas cos xogadores, traballas co equipo do Barça, ¿no? Lo voy a decirlo así, siempre hay posibilidades de ganar. O sea, nada, ¿no? Yo soy diplomático. Soy diplomático. Elan Roberts, Dolores Couceiro y Audie Norris. Aplauso grande para él. Vámonos, chicos. La semana que viene.